arrestan tu bolso, dijo chofer que estudiante. No lo ajarres por estar ajarro por este moinante. Ay, tranquila, mi nena, son Josiño de Teixeira. Eu bolso no cholevo, eu que quere a carteira. A Casa da Xuventude de Chantada empeza o ano 2017 a ritmo de regueifas. Será nunha actuación que terá lugar mañá mércores 4 de xaneiro ás 7 da tarde. As regueifas son cantigas populares a modo de improvisación entre dúas ou máis persoas que seguen o mesmo cantar. Teñen certo paralelismo co rap actual. As súas temáticas son moi variadas, pero teñen toques de humor que as fan aptas para todos os públicos e semellan unha conversa ou diálogo cantado, como moitos de vostedes xa coñecen. Este ano serán Josiño da Teixeira e Bieito Lobariñas os encargados de falar sobre esta tradición e poñela en práctica para todos os veciños que desexen asistir. É verdade o que canta, é Josiño da Teixeira, non te despistes, niña, non te amoito que a loqueira.